Bueno, hoxe estamos na Praza de Abastos do Carballiño e imos a ter unha xornada de degustación de porco celta, unha xornada en colaboración coa Asociación Aso Porcel, o INORDE, os cociñeiros e neste caso o Concello do Carballiño, que impulsamos esta serie de actividades para pois un pouco poñer en valor o noso mercado, a nosa plaza e que a xente nos visite e se achegue a conocela e no día de hoxe pois a degustar unhos pratos que nos van a preparar de porco celta da man do chef Marco Varela. Desde hai un ano temos unha colaboración, unha cooperación a través dun convenio entre a Diputación de Ourense a través do INORDE con Aso Porcel, criadores do porco, a Asociación de Criadores do Porco Celta, para dinamizar o porco celta e promocionalo a través dos distintos mercados de Ourense. Vamos xa co segundo roteiro, despois do celebrado do mes de maio, empezamos da Feira Internacional de Xantar, seguimos por Bande, no mercado de Bande, onte en Valdeorras, no barco concretamente, hoxe estamos da Praza de Abastos do Carballiño. Temos que agradecer sobremaneira de que, independentemente que sea un convenio de colaboración e de cooperación entre a Diputación de Ourense a través do INORDE con Aso Porcel, tamén a Cociña Ourense, os cociñeiros que van a elaborar exquisitos bocados, exquisitos pinchos, onde o produto central vai ser o porco celta. Tradición e innovación da cociña e, por suposto, que o que estamos facendo a promocionar o porco celta é que das terras do rural pois siga prevalecendo e promocionando, porque leva consigo ter unha economía de mercado e unha economía tamén do medio rural. Pois mira, temos sobre 140 explotacións en toda Galicia, a provincia que máis gandeiros temos é en Lugo, e aquí na contorna de Carballiño temos 6 ganaderías de porco celta.